ambiente, a entrada. Onde o Racing nin moito menos foi inferior ao outro Racing. O que pasa é que probablemente mos que aquí se enfrontaran os dous equipos, ademais un xe primeiro e outro é segundo, que van a pelexar por ser primeiros. Eu creo que ao principio de Liga sabíamos que son equipos que iban a estar aí, non? O Santander no seu campo con ese ambiente pois iba a poñer as cousas bastante difíciles ao Racing, non? Bueno, aí temos gol anulado a Dioni, o xogador do Depor. Vimos ao principio un córner directo de Pablo Rey que se foi ao pau e ao longo de todo o partido moitas oportunidades por Racing de Ferrol. É dicir, o Racing non perdía dende a primeira xornada, pero tampouco podemos tomar como referencia esta derrota porque ímolo a ver, fixo facemos un balance xeral, fixo un gran partido, ademais. Bueno, vemos que este é o primeiro gol, marcado no último minuto da primeira metade, conseguido por Dioni. Está marcando moitos goles nas últimas jornadas. Sí, bueno, que son xogadores que foron chegando tarde, que igual entraron na dinámica de equipo tarde, pero agora mesmo o Racing de Santander hai que recoñecer que xa colleu velocidade de cruceiro, 6 vitorias seguidas, e ao final é o equipo que vai ser a referencia. Ti que estás pendente desas cousas, vai conservar eses 6 puntos, Gustavo? Quen sabe, non? Como ten que ir ao Tribunal Superior de Arbitraxe, bueno... Esa é a mágoa, que tarden tanto tempo en solucionar. Bueno, agora mesmo ten os 6 puntos e aínda así está a 6 puntos do Racing. Sí. Co cal son moitos puntos. Bueno, vimos o 2-0 marcado por César Caneda, o 2-1 marcado por Borja Domínguez. Que nos dis deste xogador? Eu creo que está dando, que deu un paso adiante. Sí. Bueno, este xogador, aparte de ter calidade, ten un bo disparo, aí ten un pouco de fortuna, pero desde fora da área é moi bo. É un xogador que lle gusta, ten unha mentalidade para ser futbolista, e oxalá que lle salgan ben as cousas no Racing, porque é un xogador de futuro. Aí vimos unha oportunidade de Diego Vela, bueno, estaba o partido entre o 3-1 e o 2-2, realmente con oportunidades para os dous equipos. Aquí está outra do Racing cun lanzamento de falta de Pablo Rey. A verdade é que este partido, se o chegamos a ver en Segunda División A, non nos extrañaría, porque estamos a ver calidade a raudales. Sí, señor. Eu creo que este partido, polo que estamos a ver as mesas, eu non o vin, pero dá má sensación de que é un partido de outra categoría. Pois, sen dúbida, eu digo, para min, despois de visto prácticamente toda a primeira volta, os dous mellores equipos deste grupo primeiro, o Racing estaba emborcado e isto aproveitouno no último minuto do engadido o Racing de Santander para facer o 3-1. Este resultado, como digo, non o podemos considerar como injusto, aínda que o Racing tamén ben puido sacar un empate, pero os dous equipos deixaron bo sabor de boca. Felicitar primero por la victoria al Racing y segundo por el primer tiempo que ha hecho con la intensidad que han jugado los jugadores y que nosotros pues prácticamente nos han anulado. Le ha faltado creérselo como la segunda parte. Yo creo que la segunda parte solo ha habido un equipo en el campo, que ha sido el Racing de Ferrol. Yo incluso he visto que íbamos a empatar. Si soy sincero, creo que el partido lo teníamos que haber empatado, porque las numerosas ocasiones que hemos tenido era para haber metido una y haber empatado el partido.